δεν ξέρω τι παραδείγματο, θα συγκινείτε μη ούτε. Απαράγματα και δεν είναι ούτε. Δεν σε δέσεις αυτό, το δέσαι άνθρωπο. Δεν σε αυτό, δεν θα είναι ούτε. Σε όλο το τσαρμακό, γιατί το χώρα. Να, αυτό. Otro dato de importancia,
entre España y Galicia. Turistas medidos, hay varios criterios, en este caso nos preferimos usar el índice que otras enquisas, en cuanto a turistas, en Galicia y en España, pernoctaciones, un número de noites que duermen, a estadía media, esa cifra que os digo que es tan importante, por 3,36 de España y 1,95 de Galicia, o grado de ocupación de las plazas hoteleras que tenemos, entonces que en Galicia úsase un 30% de las plazas, tenemos un 70% de las plazas que no se llegan a usar o ocupar, tenemos plazas y plazas, o gasto de los turistas y lo que salería por turista día, ¿vale? Por tener una idea de cuánto produce o cuánto rende un territorio de turistas. Ahí tenéis un gráfico de turistas y pernoctaciones, arriba las noites que se duermen, segundo datos de índice de ocupación hotelera. Como digo, hay varias formas de medir, el Instituto de Estudios Turísticos de Galicia tiene otras, pero bueno, preferiremos el índice en este caso. También sobre turistas, ves que esa línea es bastante uniforme, a pesar de los esfuerzos de promoción, y las puntas lógicamente coinciden con un año de acuerdo, en este caso con 2 millones. Aquí tenéis la evolución de esta día, esa que os decía, que son los días de pernoctación. Estamos ahora mismo en 3,36 en el Estado español y 1,95 en Galicia. Y aquí tenéis por ámbitos geográficos. A ver, pernoctaciones o turistas por ámbitos geográficos de Galicia, en este caso Rías Baixas, Rías Altas, Costa da Morte e Armiña do Fense, como xeodestinos, dos que falaremos despois, ou áreas xeográficas que se manexan. Vedes tamén a relación entre o 29% de turistas que ten Rías Baixas con 35% das estancias, o de no estado sobre praia sigue tendo máis dormidas ou máis pernoctacións que outro tipo de turismo. E se facemos por cidades, por puntos de interés turístico, perdón, aí tedes os datos desde Santiago, a Coruña, San Xenxo, Vigo, Grobo, Lugo, Pontevedra, Ribadeo, Sarria. ¿Por qué aparece Sarria? A mí. Porque o punto clave do inicio que aquí. E aí tedes unha gráfica, os porcentaxes de turistas, por puntos, Ribadeo, o mesmo, e as pernoctacións, a diferencia entre eses visitantes e o número de dormidas. Bueno, esta es la apurada de datos para tener una idea de la magnitud del producto y cómo nos afecta aquí. Ahora, algo acerca de por qué hablar de esto, porque un servidor se anima a esto. Hay diversos expertos que hablan de que el camino puede ser el inicio del turismo considerado como tal, como que viaje fuera del lugar de residencia. No vale por trabajo, ¿vale? Trabajo no importa. Entonces, el camino de alguna manera sería uno de los orígenes del turismo, con una ventaja además que está muy bien documentado. E gran parte desa documentación ten que ver co Código Cristiano. É difícil atopar unha viaxe do século XI que se diga donde che dan mal de comer, donde te poden atracar dormindo, en que sitio ou en que fonte non debas beber, etc. Eso é o Código Cristiano no seu libro quinto. E eso pasa nesta terra, e por eso nos sentimos algunos coa capacidade de poder formular, opinar e discutir con outros sobre estes temas. Hai un momento clave que fai o desenvolvemento do turismo que agora conhecemos, ese gran viaxe do momento que é o Gran Tour da Movencia Europea, o que podemos proxer, por exemplo, o viaxe a Italia de Goethe, que cambia a percepción do patrimonio, da paisaxe, etc., incluso da restauración, do Salvador de Pompeya, de Sicilia, etc., etc. Toda Italia, parte de Grecia, en su momento, estuvo xa de lápidas, laudas, rótulos, dicindo por onde pasaba Goethe, que consideraba que valoraba. E como influía esa visita de Goethe, dos grandes nobles europeos, na percepción dos seus valores por parte dos residentes. Xa, ese impacto do Gran Tour é unha peza clave de todo isto. Eu destaco a nivel do Estado español unha persona, un persoeiro, porque teño unha especialidade, que este Benigno Flaquer, que é un militar retirado, que monta a primeira comisaría de Galicia de Turismo, que fai un montón de cosas relacionadas coa relación turismo-patrimonio. En primer lugar, basea toda a política turística de España en difundir os seus patrimonios. E aí están desde paradores, hasta o Museo do Greco, o Museo Cervantes, as primeiras rutas, opina da restauración da Alhambra, con un xuicio de restauración influenciado pola Institución Libre de Enseñanza espectacular, para un tipo que non era un técnico, etc. Participa en congresos de arquitectos, participa en congresos internacionales, ten relación con Archer-Linton Huntington, aí hai unha zona oscura, gris, na venda de algúns materiais patrimoniais españoles, etc. Se hai ao lado oscuro do marqués, que tamén o tengo. Pero digamos que é un persoeiro fundamental. Por que non só influye en eso, sino tamén influye e opina sobre por que hai que crear esa rede de parques nacionales e o valor que teria para o turismo deste país, deste Estado español, crear esa rede de parques. Que se crea, sabéis, que se forma a todo. Rematamos agora noutro fenómeno que volve a cambiar as cousas que é a declaración do Camiño de Santiago como primeiro itinerario cultural europeo. Este é o Consello de Europa e propón unha revisión de como se percibe o territorio na que eu penso que volve a actuar outra vez
conectividade ou esa relación entre paisaxe e turismo. Aquí tedes arriba a definición de patrimonio cultural de Galicia, da lei. Sabedes que ahora está en cambio, hai un novo borrador de discusión, por certo, recolles opinións, etc. Vai haber debate. É o extracto desa lei, un concepto fundamental que é que a lei de patrimonio de Galicia, como a estatal española, como a lei de influencia francesa, ven a falar de que patrimonio é aquilo que unha sociedade considera que ten valor. E iso pode ser unha igrexa, unha catedral, un elemento de paisaxe, ou pode ser un elemento mecánico contemporáneo, os factores do noso amigo de Láncara, por exemplo. É un feito social, colectivo, representativo da sociedade. Eso foi mudando co tempo e aparece xa unha comprensión máis relacionada co entorno. Primeiro falamos dos entornos, despois dos ámbitos de protección, etc. E iso nos leva a outra consideración, para mí máis a caída, que teña que ver con a comprensión conxunta do cultural e do natural, e que se reflexa moi ben nesa palabra de herdanza, que sería a traducción do heritage anglosaxón. Sabedes que nos países anglosaxón se considera un patrimonio helenista, natural e cultural, en esta división que aquí temos entre cultural e natural. Eu penso que no noso territorio, que será os prácticos, esa outra acepción de herdanza no que se mira conxuntamente o patrimonio sería máis aquela. A definición de paisaxes culturais, a primeira que coñecemos, aparece nunha recomendación da UNESCO do ano 62. No 72 aparece máis explicitada, cando se dá o concepto do patrimonio mundial, e resumindo a moito, por non ter todo o texto, falase de paisaxes culturais como as obras conxuntas do home da natureza. Cito aí a declaración 72, pero insisto que nos inicios do concepto de patrimonio a nivel global, no ano 72 xa se citaba. A conclusión apresurada que sacaría isto para adelante, por lo tanto, a paisaxe cultural, o meu entender, é o patrimonio, a herdanza do século XXI. Esa evolución do monumento illado, despois ten un entorno, unha plaza, un grupo, un conxunto, o Bafrezón e a Corzón, como fala o patrimonio, hoxe debería saber como paisaxe cultural. E esa visión está motivada por conhecimento, por educación e atención, e por ferramentas, por iso que se traballa neste sitio habitualmente, que son posibles, os sistemas de información. Esas ferramentas territoriais teñen que facer comprender o patrimonio de outra maneira. Non podemos ver o patrimonio con Google Maps, hoxe, como se diría facer. Entonces, donde está a clave, donde está o problema de todo isto, é que como se xestiona a participación de todos os axentes públicos e privados involucrados nese manexo dese elemento patrimonial. E aí tedes unha imaxe de Santa Trega que ten varios monumentos individuais, arqueolóxicos, unha casa, unha mama, un dorme, pero que ten un museo, que ten unha rota sobre vistas. Santa Trega, como plan director da Comisión de Educación, é un exemplo magnífico de que sería a paisaxe cultural e como se debería xestionar. Relaciones de paisaxe e turismo. E insisto, resumindo moito, falando dos preámbulos, eu teño a decir, estas que estaba na tese, que o turismo nace da paisaxe ou do patrimonio, como chamo paisaxe cultural ou patrimonio contemporáneo, e a paisaxe nace do turismo. Desde estes viaxes que descubren e que fan ver os residentes que teñen elementos de valor, hasta a outra infracción que a xestión dese patrimonio xenera visitas, viaxes, etc. Fálase de que turismo e patrimonio, entre o paisaxe, son un matrimonio de conveniencia. Nese traballo da xestión das relacións entre patrimonio e turismo é no que nos traballamos. Habitualmente, os problemas do patrimonio contra as problemas do turismo e viceversa, nos defendemos que hai que mediar entre os dos para que esa relación teña os menores efectos negativos e os máximos positivos. A iso se dedica, ou nos dedicamos. Veredes moitos adxetivos. Cada ano hai un novo. Turismo consciente, turismo responsable, turismo colaborativo, só existe un turismo. Se non sabemos isto, como planes, como planificadores, vamos a ter problemas. Porque os turistas, con perdón, mexan, cagan, comen, viaxan, transportan. Podese facer de moitas maneiras, e podese facer con moi boa intención, pero hai que comprender que se produce e medir eses impactos para saber que queremos facer. Debemos coñecer as reglas, tipos, tipologías, modalidades, etc. E minimizar, se nos interesa, claro, os efectos negativos que hai que diagnosticar. Hai xente que só quere ter moitos turistas, dá igual en que condicións. Hai xente que quere que esos turistas produzcan o rendemento, hai xente que esos turistas fagan determinada ruta, hai xente que esos turistas queren que non manche, nos, cada colectivo, sociedade, destino, decide o que quere, minimiza os negativos, aumenta os positivos sobre as paisaxes, que nos preocupa aquí, pero o que máis importante sobre esas sociedades, sobre ese destino, sabedes os problemas de Barcelona cos turistas, sabedes os problemas de Venecia cos turistas, sabedes os problemas de París cos turistas, que quere esa sociedade, de eso se trataría a planificación, a xestión. Os retos. Identidade. Si un sitio non é para os veciños, non é para os visitantes. É moi importante. Si un sitio non é e non ten valor para os residentes,
ao final morre para os turistas. Como se mantén a identidade? Eso é un problema de xestión. E non se fai solo con conciencia, non se fai solo con globalización. Todas estas ferramentas maravillosas que nos permiten un instante decidir que voy a Sicilia e estou ali o mismo día, tamén ten que ver con que os produtos que ves cada vez de viaxes ou os servicios, etc., están máis uniformizados. Como se fai para manter esa relación primeira que decimos de identidade e globalidade? Eso tamén ten que ver con a investigación. Coñecemento, investigación, innovación. O turismo aborda habitualmente desde as escolas de turismo, desde os departamentos de turismo, pero o turismo está formado por 40 sectores distintos, dicen os estudiosos, que se poden multiplicar a súa vez. Afecta aos transportes, a accesibilidade, aos servicios, ao alojamento, ao espacio público, ás actividades, seguridade, etc. Hai campo para máis. Eu defendo que o turismo debe traballar outras perspectivas e outras formas de ver, como pasa nesta casa, no Ábrate, que apunten ideas sobre coñecemento, investigación e innovación, usando con estadísticas. Pocas cosas hay tan chapuceiras como estadísticas de turismo. Capacidad de encarga, capacidad de acogida. Daría también en clase para hablar de esto, pero ¿qué soporta un sitio físicamente? Un sitio puede ser patrimonial, monumental, un área de interés natural, etc. ¿Qué soporta una sociedad, un colectivo? ¿Cómo se mide? ¿Qué criterios? Hay mucho trabajo sobre esto, pero en esto es donde se xoga esa relación de que se mantenga a identidade e que o propietario, o tenedor, o veciño, o usuario do espacio se sinta cómodo cos que o visitan e dixeros. E a clave de todo isto, que é a conclusión do traballo que vai existir, é incorporar o turismo á planificación territorial. Incorporar o turismo á planificación territorial. Que ferramentas? Pois tedes unha lei do turismo de Galicia que dice, no artigo 1, o primeiro que dice é a planificación e a ordenación. Porque dicen as cousas, promoción, sección, pero xa o día a lei que temos en vivo en Galicia. No artigo 22 fala dun plan de organización de turístico de Galicia. Fala das áreas turísticas, dos seus destinos turísticos, dos territorios de preferencia de actuación turística, do plan de actuación integral. Hai un plan integral de turismo de Galicia aprobado, que ten cousas que poden hacer que ver con esto, o plan de director dos caminos de Santiago, esperamos que se publique ou non, porque dentro de pouco, porque evidentemente vai ter que ver con esto, sobre todo porque o camino de Santiago é un sitio maravilloso para explicar esta relación de paisaxe e turismo, bon e mal. Hai a posta en marcha dun programa de turismo accesible moi vinculado á accesibilidade, á disponibilidade dos espacios, e outra parte que ten con mellora da xestión ambiental. Pero esta precariedade do planeamento turístico é de ahora, pero é de sempre. Hai moitísimos estudios, hai moitos traballos da universidade, hai varios volumes publicados en Galicia que se chaman Plan de Turismo de Galicia, pero estes planes están máis relacionados solamente coa promoción, coa difusión, que coa actuación territorial. E se somos un destino turístico, porque por datos temos máis turistas ou visitantes, como queira chamar, que residentes, por tanto, segundo o criterio científico, seremos un destino, esa planificación territorial debería ter en conta o turismo e non aparecer como un reducto ao final escondido nas directrices ou noutros ámbitos. A parte do mar, oportunidades. Sigue medrando a demanda turística e a pesar de eventos terroríficos, de seguridade, de saúde, etc., esa curva de turismo no mundo sigue a medrar, cada vez hai máis turistas. Cada vez hai novos tipos de turistas, que si os singles, que si colectivos, que si colectivos de interés, que si watching, que bueno, podedes poñer os objetivos que queirades, pero hai máis tipologías, hai máis oportunidades, e sobre todo hai novas tecnologías, e esas ferramentas que axudan a reservar, a facer a viaxe, a multiplicar os viaxes, etc., está facendo que haxa oportunidades para todo o mundo, e se pode explicar que calquera reducto perdido no quinto pino do mundo, que é un pino de Galicia, poida ter un éxito turístico se acerta co producto ou co oferta que dai e cos clientes que buscan. En Galicia, en concreto, os camiños, é evidente que con todos os problemas e todas as críticas que se poden formular, hai unha Galicia antes ou despois. Eu conto sempre a anécdota, traballé de arquitecto de patrimonio nesta provincia, para a plaza, os curas maldecíanos con dous destinos, Bisuña, no monte, e Melide, porque era un sitio pobrísimo. Veres como está Melide hoxe? De que vive Melide hoxe? Que rede de servicios, ofertas? Eu alucinaba cando traballamos con Machu Picchu, que Machu Picchu pueblo había de todo. Como era posible en Machu Picchu tocar un gallista, unha batería de teléfono móvil, de todo. Melide Machu Picchu. É dicir, Melide de fai 20 anos a vida de Melide, cambio radical. É todo, ou un gran parte de iso ten que ver co Camiño de Santiago. Alguén creería que unhos piragos que poden andar poden xenerar iso, e iso pode ter un espallamento territorial que podemos, xogámonos moito. Pero a comparación dos planificadores é, pregunta, pregunta, que facer para que isto non se escale.
como planificadores, os que están neste ámbito, público, creo, que hai que facer para manter isto, cuidarlo, que sería a Galicia interior se non houbera camiños, ahora Tubres, Norte, Francés, etc., os que quedan, Fisterra, os camiños son unha magnífica oportunidade que podemos ver aquí no taller. Un especial ten que ver con esta foto da Riviera Sacra que tedes de fondo, que é xusto frente do Corro de Sacra, o enoturismo. Cando tens que explicar paisaxe a xente e a relación co turismo, nada tan fácil de entender como viñedos, porque hai que cuidarlos, como se preservan, que produtos se chinan, etc. E donde está o kit, coa singularidade que a Riviera Sacra ahora busca con esa declaración do patrimonio mundial. Outro tema para a é unha novedade, algo mellor novo para os viñedos, no que nos traballamos agora con outros colegas europeos, o que se chama Therapeutical Landscapes, paisaxes terapéuticos. Ten que ver en orixe, nace en torno aos balnearios, aos xardins e aos parques que se facían nos balnearios con valores curativos, non só físicos, sino espirituais, mentais, etc. E que agora está renacendo, aí temos un pequeno grupo de traballo con outros colegas, que está traballando en todos Therapeutical Landscapes. Okay? Cousa nas que Galicia tamén teria moito que decir, sí, entre outras cousas, para seguimos preservando a Galicia. Máis oportunidades. Como en turismo todo é promoción, cada vez que consigamos que a promoción sexa conservación, iremos ben. Xa que se dedica tanto presupuesto a promover, a difundir e a vender, hai que buscar maneiras para que se faga a promoción e o tempo se sirva para mellorar a paisaxe, cuidar a paisaxe, facer participación, facer... É imposible cambiar o esquema. O fundamental é a promoción e non hai quen cambie ese esquema de planificación. Hai que ver que oportunidades da promoción para facer conservación, cuidado. En segundo lugar, xestionar as declaracións turísticas desde orixe é unha patoloxía habitual que cando se fan declaracións que poden ter relevancia, como é o caso do Patrimonio Mundial, se declaran así como Patrimonio Mundial sin ninguna medida protectiva. O mes seguinte hai centros ou milleiros de persoas que van a ver un sitio que non ten ninguna preparación para visitar. E ao final o problema é do turismo. Non, non. O problema é da UNESCO que declarou esos intereses. Isto pasaba hasta fai un pouco tempo, desde fai poucos anos, na UNESCO hai un departamento que se chama Global Sustainable Tourism World Heritage Sites que está intentando medir eso. De feito, nos novos expedientes de patrimonio pídese unha serie de propostas, de modelos, etc., que lle digan a UNESCO e como os demais, como se vai a xestionar políticamente ese sitio. Para rematar, donde está a maior cuestión? Esa planificación, por nos entender, debe ser pública, nas diversas escalas, global, local, etc., pero reconhecendo que o axente do turismo é o axente privado. Esa planificación concertada, ou ese public-private partners, que mola tanto de finas en inglés, como conseguir que dentro dun orden que deve marcar as administracións intervenen os axentes privados, eso que vai a facer que podamos ser un destino turístico máis exitoso e con unha mellor relación entre os beneficios que producimos e os impactos que vai a haber. Aí deixarei, paso despois, unha bibliografía, algunhas revistas, algunhas webs, algunhas referencias, o contacto por se tedes alguna pregunta, cuestión, ou vos interesa estas temas. E moitas gracias, a presa que dixen. Ahora, creo que vou pensar en que vas a entrar.